Chega a hora do recreo no Instituto de Meaño soa isto. O centro decidiu suprimir as antigas sereas, as de toda a vida, por música. Según o din os docentes, con esta iniciativa conseguese mellorar o ambiente e relaxar o alumnado. Realmente as sereas é unha cousa que xa fai anos que tiñamos falado de que era un aspecto que daba demasiado concepto como de empresa, non? Ao que eran os centros, non? Este concepto de serea, de sair todos os obreiros, os operarios á vez, e queríamos dotar o centro dunha dinámica diferente, non? Pretendíamos que soase algo que os rapaces pois identificasen como algo agradable, que lles permitise pois estar máis relaxados. Hoxe tocou Coldplay para sair ao recreo e Bruno Mars para volver ás aulas, pero a variedade é moi ampla, dende ópera a música clásica, pasando polo rock ou mesmo a copla. Unha, por exemplo, que cousa miña, que foi a de U2, a de One, que a mí é unha canción que me gusta moito. Despois hai temas tamén de... Creo que un día pusimos unha de Manolo Escobar, non sei se a volveron a poñer, que decir, un pouco de todo, pero intentando chegar un pouco a todo o mundo. Despois hai música actual, música máis moderna. A iniciativa gustou tanto ao alumnado que no centro xa traballan nun proxecto interdisciplinar no que os rapaces poidan facer as súas propias propostas musicais por aula, seleccionando as cancións que mellor o representen. Os alumnos do centro xa lles tarda poder seleccionar eles mesmos esas cancións, ni que dende que a serea foi sustituída pola música, ata se senten máis motivados. As cancións que poñen agora, obviamente, motívanos moito máis. Agora que estivemos en Navidad, pois puxéronnos cancións de Navidad, a veces nos recreos poñenos cancións así máis motivadoras, entre cambios de clases máis lentas. E coa iniciativa, de paso, descobren novos ritmos e novos artistas. Sí, é variado, non só é un género. Algúnas sí que as coñecíamos, pero outras non. Este non é o único centro de Arousa no que se implantou este sistema musical. No Colexio das Covas, tamén en Meaño, e no de Santomé de Cambados, tamén incorporaron as cancións ao seu día a día.